de 60 años hacia arriba. Por tanto, vamos a ver 2.000 galegos inmunizados con dobles. Por tanto, completas continuas, como consecuencia da diferente interpretación neste momento. A nivel comparativo, Galicia sigue aproximadamente na metade nos referidos concellos e tamén a limitación ao control e seguir avanzando na vacinación. Esta semana está 25%. Galicia, 2 doses, 19 con sanitario. Adquirimos 7 novos sistemas cirúrgicos de cada comunidade autónoma nesa población ciudad. Insisto, a mí tampouco pasaron 15 días Adquirimos 7 novos sistemas cirúrgicos robotizados Da Vinci para todas as áreas sanitarias galegas. Estamos falando de unha compra de cirurxía robotizada por un importe de 20,5 millóns de euros que permite incorporar os bloques cirúrxicos de todas as áreas sanitarias esta técnica de cirurxía robotizada por primeira vez no Servicio Galego de Saúde. Estos aparellos robóticos facilitan a destreza e a capacidade da cirurxía laparoscópica, subsanan a perda de precisión na que se pode incorrer o ciruxán pola perda de sensación de profundidade que implica a visións en 2 dimensións. Evidentemente, isto vai a producirse para determinadas patoloxías un antes e un despois na exactitude da incisión e na exactitude da cirurxía practicada. Para os pacientes supón, sin dúbida, unha maior seguridade, unha disminución da morbimortalidade, unha menor perda sanguínea, incisións moito máis pequenas, menor dolor posoperatorio e menor estancia posoperatoria. Para os profesionais significa diminución da dificultade cirúrxica, unha maior precisión na execución, unha posibilidade de acceso a zonas complexas, unha excelente visualización e unha perfecta precisión dos movimentos. E para os hospitais, pois vai a disminuir o número de transfusións, vai a disminuir tamén o número de días posoperatorios ingresados, unha menor estancia, por tanto, e un menor número de complicacións intraoperatorias. Hoxe damos o visto e place a oferta pública de emprego para o ensino galego para o ano 2021, 1.604 prazas. Máis do 85% serán de novo ingreso, en total 1.372, que se distribúen do seguinte xeito: 652 corpo de mestres, 692 profesores de secundaria, 20 de escolas oficiais e idiomas e 8 profesores de artes e deseño. E os restantes 232 promoción interna, unha para mestres de primaria para que podan acudir a profesores de secundaria, 230 prazas, e 2 de acceso ao corpo de profesores de artes plásticas e deseño. Nos últimos 5 anos levamos autorizadas 10.665 prazas no ámbito educativo público. Vamos a manter, por suposto, un 7% reservado para persoas con discapacidade superior ao 33%. A distribución destas plazas por especialidades será negociado na Mesa Sectorial de Educación. Con esta nova OPE reafirmamos o compromiso de calidade do ensino e tamén confirmamos o obxectivo de que no curso 22-23 sigamos sendo a primeira comunidade autónoma con menor porcentaxe de personal interino, intentando conquerir un 5% tan só de personal interino e un 95% de profesores con praza en propiedade. A oferta pública de emprego do ano 20, que recordarán non podemos executar, vamos a empezar a facer os exámenes en xuño deste ano, por tanto, o próximo mes. Esta oferta pública de emprego que aprobamos agora para o ano 21, vamos a facer os exames de forma conxunta coa oferta pública de emprego que aprobemos para o ano 2022. Por tanto, vamos a recuperar o próximo ano, o ano perdido pola pandemia, desde o punto de vista da oferta de emprego, e faremos 2 ofertas de emprego con exames de forma simultánea, estos que acabo de referir, as 1.604 prazas, máis as que aprobemos da oferta pública de emprego de hoxe nun ano. E, por tanto, probablemente no mes de xuño do ano 22 estaremos executando a oferta pública de emprego do ano 21 e do ano 22 de forma conxunta e simultánea. Hoxe traemos a colación o balance da Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía 2015, así como do Plan Regional Integrado 2019-2023. Ben, trátase da folla de ruta que ten Galicia para cumprir os seus compromisos co cambio climático mundial, para cumprir os seus compromisos como rexión da Unión Europea. Temos unha serie de obxectivos ambiciosos, preservar
o carácter verde desta Galicia, buscando a neutralidade climática antes do 2050, reducir as emisións, abogar por un modelo enerxético baseado en enerxías limpas e mellorar a eficiencia enerxética en todos os sectores. Pois ben, estamos avaliando xa, isto aprobamos no ano 19, estamos avaliando que deu de sí estes últimos anos. Vamos a facer un balance de execución das medidas do primeiro ano, transcurrido dende a súa implantación, así como un análise que recolla revisións da situación actual dos obxectivos de reducción de gases de efecto invernadoiro en Galicia en comparación cos obxectivos de España e en comparación cos obxectivos europeos. En primeiro lugar, no primeiro ano, a Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía 2050 leva executados 317 millóns de euros. E somos unha das comunidades autónomas con maior reducción de emisións de CO2 nunha España que incrementa as emisións de CO2 máis dun 8%. Compre lembrar que ata o ano 23 o plan recolle 171 medidas por un importe de 1.280 millóns de euros. Desos 1.280 millóns de euros levamos executados xa 317 millóns. En este momento, das 171 medidas, hai 114 en marcha, 53 en estudo e 4 completamente implantadas e finalizadas.